Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos facer unha rutina curta, intensa e chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu guíote. Comezamos. Benvidos un día máis aquí a Pulso Activo. Como sempre, moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Moi ben. Ben. O deporte que máis se engancha dependerá se é para practicalo ou para velo. Eu houve unha temporada que facía taekwondo que me encantaba, despois tuve que deixalo e xa non volvín a enganchar. E outro que me gustaba moito era aeróbic. O crossfit penso que engancha moitísimo. A xente que empeza crossfit está tolísima co crossfit despois. Imos aló, movendo a cabeciña a un lado e outro. Movimentos curtos, suaves. Como sempre, empezamos dende arriba, cara abaixo. Agora subo e baixo a cabeza. Unha cousiña, Imos os ombros, sombreiros aí. Dime. que preferiríades? Cruzar o deserto do Sáhara ou cruzar o Atlántico en un veleiro? Sós, É o deserto como andando. A mí Andando. dame moito medo o mar, pero creo que máis probabilidades de que sobrevivan no mar, penso, non sei. Pois o E deserto, no cuidado, Sáhara, estás un pouco vendido, Cambiamos. Eu penso, sí, no, eu elijo velero porque malo será que non encontro un barco por aí que... Claro, no deserto, que un Podes Ou unha encontrar balea. un tuareg. ou unha barea, ou un tiburón. Non sei, E ti? complicado, Difícil, ningunha. No, Tens que elegir. Mala elegir. cintura. Eso non vale. Non teño que elixir porque non me gusta ningunha. A mí tampouco, pero Oh, no, velero. No mar nin de Blas eu sola. É máis nun veleiro, a mí dame moito medo, No. Pois é bolo difícil. E tú? Eu preferiría o deserto. Sí. Cambio. Poñerte a andar. Sí. eu non duro, Sí. eu non duro un día en ningún sitio. Porque no veleiro mareome. Moito calor no deserto. Que dame moito medo. Despois de noite fai Non un importa. frío. Claro, porque no veleiro non Juntamos fai pernas. frío ningún, non te Bueno, pero mollas. fai menos. Fai menos. Buf. Eu son de terra. Gústame o mar, pero son de terra. A mí gustame o mar, pero no clariño. O escuro non Onde fas me gusta pé. nada. Cambio. Como os nenos, onde fagas Sí, pé? tal cual. Gústame a auga turquesa e esas praias que dan gusto. Que temos en Fisterra unha que é increíble. Pero despois, cando vaste aí alexando da area, o sea, canto máis vas cara fora, empezo máis oscuro, xe miro para baixo e digo, aquí xa non me sinto seguro. Sí, cando non fas pé xa, complicado. Non, tanto non, pero hacia dentro. A min eso pásame no río, que non vexo fondo e poñome moi nerviosa, porque non sei o que hai. No mar non tanto, Cambiamos. pero non me vexo no medio do océano cun veleiro. E tú, Estrella? A min dame medo as dúas cousas. Pois hai que elixir. A vida é así. Hacia dentro. A min dame patatus antes. Eu miro para arriba, vexo tanta area, vexo tanto sol, que dou-me a dormir e xa non desperto. Moi ben. Rematamos a movilidade articular, imos pasar ao quecemento. A clase de hoxe solamente imos necesitar unha esteira, así que collemos a esteira e comezamos. Prefiro o mar, eso que a auga dame respeto, pero andar polo deserto tamén así, co calor que fai, así, nada, Prefiro cruzar o deserto, porque dame pánico solo pensar estar no océano aí desprotexida ou soa nun veleiro que non sei nin vamos. É que me mareo, ainda encima. Veña, imos comezar co quecemento, ímonos colocar de lado. Imos nesta posición, xuntando as mans, pernas flexionadas, e aquí imos con un poquinho de mobilidade, a un ladiño, e cara a outro, 30 segundos. E ti dis do deserto, pero tamén estes os da película esta os da neve, sabes, o do avión. Sí. Pois sí. tamén, cuidado, é que todos os extremos son complicados. É que non sabemos o que podemos. Eu creo que prefería o deserto antes que o da neve. Pois eu prefiro a neve antes que o deserto. Aí eu tamén. Vale. Imos cambiar agora de lado. Pero
É que non sei, é que estamos falando de cousas extremas, entón... Pero que non vos din a elexir entre a neve e o deserto. Xa non, te estaba dicindo agora. Pois agora é elección. Abrimos... Mira, Palo, mírate. Ai, Ubícate. quero ensinar o cu, Anxo, Aí, abrindo, seguimos. Un poquinho máis. E última. Vale. Veña, agora imos quedar nesta posición, mans un poquinho máis lonxe da altura dos sombreiros, levando o cu cara atrás e a pelve cara adiante, abrindo o peito, acercando a pelve ao chan e o cu hacia os talóns. Un poquinho máis de mobilidade. Que preferides? No. Xa empezamos. Medo me dá. Arranca aí, Ancha, a ver, arranca cunha Non das túas. comer o vosso postre favorito nunca máis na vida ou a vosa comida favorita? O postre. postre. O postre. Xa collería outro. A comida igual. Vale, moi ben. A min non hai un único deporte que enganche, gustame varios. Como pode ser patinar, encántame, o kickboxing encántame, ir ao xinasio encántame, gustame moitos. Imos co primeiro exercicio, imos traballar core lumbar. Imos... Xa estou me rindo antes de comezar. Porque o que lle gusta a Raquel... Estiramos brazos, estiramos pernas e imos facer sit-ups. Cas pernas estiradas. Collemos aire, exhalo. Cara adiante, aí. E ti, Anxo, que prefires? Eu tamén. Que? Como era a pregunta? O do postre ou da Non comida? comer o postre nunca máis. Está ben. De feito, eu son unha persoa que soe comer, intento comer cantidade e o postre xa é un... Como que gusta meter algo doce despois do salgado, pero si como ben, xa non me fai falta o postre. Pois eu se vou comer fora necesito comer primeiro, Última. segundo, postre, café e copa. E chupito. Hoxe Edi reuse cando a Raquel lle mandaron facer os sit-ups porque, claro, por capítulos anteriores deulle aí un ataque de risa e hoxe pois recordaría eso. Veña, imos co outra, collemos aire e soltamos cara adiante. Que prefire? Eu non facer burpees nunca máis ou os paxaros? A ver. Os burpees. Os burpees. Os paxaros. Prefires os burpees antes que os pasados? Ai, eu... Tú tamén, A ver, Estrella. Toca a ti, Noemi. Xogaron, que preferides? 7. Non se me ocorre nada. Non digas tanto sabes, por favor. 9 e 10. Moi ben, golpeamos o abdomen. O Edi rise cando hai sit-ups porque sabe que a veces saime e a veces non. Estes días non están a salir moi ben. Non me levo ben con eles estes días. Veña, colocamos agora unha perna flexionada encima da outra, cóbado contrario aí, a man detrás da cabeza, imos acercar o cóbado, xonllo, de acordo? Collemos aire, exhalo, e imos aí 10 veces. Contanos, que se te ocurriu? A ver, ocurrírseme, que preferides? Que vos aten unha perna durante un ano e só podades camiñar con unha ou o brazo co que escribide normalmente sexa o dereito e o esquerdo? Que? Durante un ano solo, durante un ano. Volve con nós, por Estás un favor. pouco tola. Fof, é o que me ate o brazo. Que te Cambiar ate de o brazo. Vale. Veña, imos agora co outra perna, co outro brazo, collemos aire, exhalo. Porque afortunadamente ninguén nos los atou. Que tú sepas. Jesús, que preguntas. Sí, desde logo. Bueno, home, pois non me gustou Sí, nada. sí, sigue, Xa non sigue. digo nada máis. Veña, Ala, xa acabo. outra ocurrencia, veña. Soltada aí.
Veña, Anxo, que tes Sí, algunha pero tes. Anxo millón non, Algunha É tes. peor que a min. Non teño. Vale. Relaxamos aí cervicais, movendo a cabeciña cara ao lado, cara a outro. Veña, imos repetir de novo. Collemos aire, exhalo. Levando o cóbado, o soño contrario. A ver, A ver, Fallo. que preferides? Oito. Dime. Non escoitar máis a radio ou non ver máis a tele? Non ver máis a tele. Cambiamos agora de brazo de perna, pois a verdade, a radio. O sea, daríame igual un pouco as dúas. Pero si tú escoitas un montón de veces a radio a vir para aquí. Xa, pero non escoito a radio como tal, escoito un pouco os podcasts e todo. Pero é igual que a tele, agora pouco vexo, prácticamente. Eu prefiro non escoitar máis a radio. Pero por preferir, prefiro ver a tele. Sí, eu tamén penso. Na verdade Dixeno que- moi rápido, pero non o pensei. Fun un pouco así sinxela, Vale. Relaxamos un pouquiño. porque sería non escoitar máis a radio se non poides escoitar música, e non ver máis a tele se non Mira, poides... ímonos colocar de lado. Nin caso. Imos colocar de lado, imos facer elevación lateral de pasa nada. cadera. Xa me Perdón, calo, que non, xa me non, calo, non xa te me calo. escutei. Estaba aí atento á clase, ao exercicio seguinte. Veña, imos elevar a cadeira de forma lateral 30 segundiños, vale? Veña, sube, baixa. Collemos aire, subimos. Bueno, pues entonces Pues- cambio de opción. Prefiero non ver a tele, pero si escoitar música. Ah, claro. Eu tamén. Eu tamén, Un ano sin escoitar música ten que ser moi Non dixo complicado. un ano. Pero na tele ten bueno. música tamén, Xa. Pero non vou levar a tele ao gimnasio. Pois é unha opción. Ou ao coche. No, no. Pero tes música sin ser na radio, e poder levar os Che dicindo que non, hombre. Que prefiero... Vale. Escollas a televisión, home. Cambiamos de lado. Mira como mira eu polo teño seu sempre a radio actriz. encendida. Veña. Colocámonos. Collemos aire e soltamos arriba. A ver, e que preferides? Estar un ano sen falar con ninguén? Ou un ano sin ver a ninguén? Sin ver a ninguén. Eu sin falar non podo estar. Falo o sola. sea, sin ver a ninguén ou sin A ver ninguén. de O ver. sea, como A estiveras ninguén. nunha illa deserta, por así decir. Pero, o sea, non ten por que ser unha illa deserta, pero, o sea, non ves a ninguén, vives ti só. Sin falar. Vale, moi ben. Ai, a clase doxe foi levadeira, entretida e gustoume moito. Imos facer a táboa inversa. Ti que dis, Estrella? Que a mí que os falo sola antes de que me... No, pero non podes falar nin só, o sea, non podes falar. Bueno, pois Muda. falar, non, Quedas como mudo. porque ainda que non fale, a maña cabeza sigue Veña, pallante igual. colocámonos, Entón, os dedos mirando cara ao lombo, collemos aire, 30 segundiños arriba, manteño aí. Entón iríaste a unha isla deserta, non? Estrella. home, xa que estar estou. Home xa. Eu, Pero Levo sin as falar- miñas cousas. eu prefiro non falar. Pero sin falar podes escribir. Claro, Sí, podes podes comunicar, signar. podes comunicar. Claro. Eu prefiro non falar. Eu tamén prefiro non falar. E se falas, que pasa? Porque claro, se falas e Non non pasa podes nada... porque quedaches muda. Nada, o sea, non podes. Ah, bueno, é por eso, non é porque... Claro, perdiches a capacidade de falar. Como cu, Noemi. Ves? Teño capacidade. Vale. Na táboa inversa, ao final estamos falando uns cos outros e tal. Reláxaste, é o cu baixa. Ben, agora vamos flexionar unha perna e estirar a outra. Brazos cara atrás. E o que imos facer é flexionar o tronco cara adiante a vez que elevo a perna que está estirada. Imos facer 10 repeticións con cada perna, collemos aire e solto. Elevo perna. E vou cara adiante, flexionando o tronco. 3 4 5 6 7 8 9 e 10. Como imos, rapaces? Moi ben. Ben, Veña,
Imos cambiar agora de perna. Imos realizar o mesmo exercicio. Collemos aire e soltamos cara adiante. Sete, 8, 9 e 10. Eu, ao principio, cando comecei a realizalo, pensei que non ia ser quen de subir o tronco. Entón, como que non me impulsaba, pero despois dime conta de que se me impulsaba como para un sit-up, pois era quen de levantarme para un sit-up para este tamén. E penso que nin tan mal. Veña, quédanos outra perna de novo. Son 2 series en total. Collemos aire e soltamos. Ai. Moi ben. Ai. Eu estou me visualizando 9 na illa deserta sin falar. e 10. É que, como lo ves? Véxome ben. Agostiño, sin me filar con ninguén, tranquila. Ahora toca che decir a ti unha. A min? Sí. De que preferides? Ai, virxen, a mí non me toles, Veña, cambiamos de perna, collemos aire e soltamos. Aí, cara adiante. Número 6, 7, 8, 9 e 10. Oh, wow. Eu penso que me sale daquela maneira, que non debeu quedar moi bonito, pero intentei non facer, Que penso que me va cada perna para o seu lado. Pero bueno. Agora, o que imos facer é acercar os talóns aos glúteos, pese para os anchos das cadeiras. Imos facer o ponte de glúteo, subo, pero unha vez arriba, separo pernas e volvo, de acordo? Separo os xeonllos. Mira, imos arriba, apreto glúteos, separo e volvo. Mantendo os pés no chan, Vamos en vivo cara adentro. Cada vez que subimos e separamos pernas. Vale, recollemos. Como ides? Ben, Ben. Non podes falar. Por qué? Era falar ou non ver a ninguén? Estades me vendo? Ai, pois, prepárate porque non imos falar máis dende xa. Cambiamos. Pois mira, podemos facer unha película deso. Cine mudo, non? Como antes. Veña, imos repetir exercicio. De novo, subimos e separo xeonllos. E volvo a posición de inicio. Apoiando vértebras, pouquiño a pouco. Dúas máis. E última. Vale. Recollemos. Masaxeamos a zona lumbar. Cambiamos sentido. Moi ben, imos para agora no centro, pernas flexionadas 90 grados, abrimos os brazos, palmas ao chan e deixamos que as pernas ao ladiño
e a outro. Noemi, por favor, quédate no teu sitio. Queda no sitio. Tú si ves que escorregas para aquí avisa, eh? Pois xa te aviso. É que eu penso que vos non desfrutades a experiencia completa. Agora mesmo. A ver. Hola, Hola. que tal? Pero a ver, sigue a experiencia completa de que? De facer este Deste exercicio rousando pola esteira abaixo. A caminar. Última, a cada lado. Vale. E subimos. Tamén fume. Oi. Anxo tamén está, Tamén me fume. A min gustame facer a experiencia completa, como lle dixen os compis. Ir pola esteira abaixo, rousando, xirando, todo así. Imos repetir de novo o exercicio. Volvemos a abrir brazos, subimos pernas e imos a un ladiño e cara ao outro. E estamos rematando xa, queda pouquiño. Xa vai a metade fora. 6. En Vigo cara adentro. 8. 2 máis. 9. E última. E 10. Moi ben, relaxamos. Se non baixei tanto, creo que lle estou pillando o tranganillo porque igual nos xiros de cadeira hai que facer moita forza cos brazos para non baixar para baixo. Moi ben, imos agora co último exercicio, imos colocar de lado. Imos flexionar as pernas, o brazo de abaixo estirado, o de arriba flexionado, a man detrás da cabeza e acercamos o cóbado á cadeira, collemos aire, exhalo, flexionando cara a un lado. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Veña, quédanos outro lado e xa rematamos. Vamos uno rápido a clase, A verdade que sí. Collemos aire e exhalamos. Hai un ladiño. Seis. 7. 8. 9. E 10. Moi ben. Agora imos quedar xa deitados boca arriba, estiramos brazos, estiramos pernas. Aí estirámonos ben, un pouquiño máis, aguantamos aí uns segundos. Relaxamos. Imos agora colocar unha perna encima da outra e coller a perna que vai por detrás. Acercamos a nós. Aguanto aí. Que non me dá. Pois collemos a que está por riba, non pasa nada. O importante é estirar aí a zona do glúteo. Colle as dúas. As dúas tamén vale. Cambiamos. Despaciño, baixamos pernas, ímonos incorporando cara arriba. Veña, unha vez que xa estamos todos arriba, brazos a un lado, cara a outro, vamos ao centro, collemos aire, solto,
xunto máis ao ladiño. Imos cara ao outro lado. Volvemos cara ao centro, imos cara arriba. Moi ben, fantástico traballo, xentiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha mañá máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, xa que o corpo e a mente agradeceno. Eu son Edio, o vosso adestrador, e lembrade, mantedo o pulso activo. Veña, bo traballo. Sí, señor.